perdóname, porque é verdade que agora mesmo imos falar de algo máis que interesante. Porque, mirade, fai 30 anos os veciños das Pontes e de Vilalba custáballes dormir polas noites. Custáballes por qué? Porque, claro, momento ovni, A mí non me veñas con estas cousas que creo moito, Bueno, pois mira ti, eles... Ai, que me come, vían que ven pa aquí. Quere que nos metamos dentro, quere nos abducir. Estes veciños vían, falamos de hai 30 anos, unhas luces no ceo, unhas cousas que iban e que viñan e alertaron, deixa de pelear co ovni que despois veñen os extraterrestres e atacan. É verdade. Alertaron máis de 250 avistamentos, que eran, bueno, pois, presuntamente eran ovnis, Daquelas non se sabía ben o que era, pero hoxe imos a sair de dúbidas na Hora Galega. Que era o que vían eses veciños das Pontes e de Vilalba? Bueno, eu de verdade que creo moito. Imos falar con un experto que nos vai dicir se hai ou non hai ovnis. E imos coitar a Sara, unha veciña de Vilar Maior que viu ovnis nas festas patronais. 30 segundos. Foi aí enfrente a ese árbol. Unhas pirámides en forma de triángulo. Eu conteillo a miña irmán e dixéronme: Sara, eso foi un ovni. Viñemos a cortar o trigo. E o trigo estaba en remolinos. Eu acordo que cando anduvemos traballando na finca encontramos unhas pedras como carbonizadas.